E a imaxe do día nun martes de Entroido, o día máis importante do ano en lugares como Manzaneda, na provincia de Ourense. Nese Entroido ourensán a figura é a máscara, cos seus traxes e puchos cheos de cor e a súa danza hipnótica. Unha tradición e un sentimento que levan moi dentro. É o noso, o que nos gusta aquí de toda a vida, estamos encantados. Vindo a axudar aquí a tocar o bombo un pouco. Nos emociona, bueno, se nos pon a piel de pita, vamos, na máis velos. Sí, disfrutamos moito deste día e, bueno, tamén menos mal que nos deixou un pouquiño, porque, vamos, xa pensábamos de non poder salir destes días que non paraba de chover. Boas tardes, martes 17 de febreiro, día grande do Entroido e festivo en diversos concellos. No Galicia Noticias iremos tamén a outros entroidos con sona e tamén á comarca de Ferrolterra, onde a cousa está hoxe máis tranquila despois dos anegamentos de onte, que non puideron evitar estas barreiras de pedra e area que van ver de seguido e que colocaron os veciños do concello de Neda para protexerse da crecida dos ríos Velelle e Basteiro. Na comarca preocupa agora a situación dos ríos Cádabo, Encene e o Xubia en San Sadurniño. Os dous están en nivel laranxa. Intentan evitar o que van escoitar de seguido. De vecino y solo eso, puso los sacos, bueno, de verdad, que ayudaron muchísimo, te lo juro, porque si no, todavía tuviese agua allá afuera. He perdido la vitrocerámica, he perdido el lavavajillas también y bueno, la nevera de momento aguanta, hace algún sonido un poco raro, pero esperemos que aguante, por lo menos. Traballaban todos os paus dende unha vivenda do Grove, cocaína, heroína, haxís, marihuana e pastillas. Tampouco lle facían ascos a roubar xoias ou material informático e velaban pola súa seguridade con machetes e armas de fogo. Ese basicamente é o resumo do que atopou a Garda Civil cando desartellou esta trama de trapicheo nas últimas datas. Hoxe falamos cos responsables da investigación. De si tiñamos distintos tipos de sustancias, desde cocaína, heroína, hachís, marihuana. Sí, tiñan ali na zona da cociña principalmente, na encimera, tiñan un pequeno laboratorio, por así decirlo, onde se notaba que era onde manipulaban e facían as doses con pequenos envoltorios para despois vendelas. O exceso de auga doce motivado pola chuvia e os temporais ininterrompidos está sendo moi lesivo para o marisco que habita nas nosas costas. Estas imaxes colléronas na illa de Arousa os mergulladores que van á Navalla. Atopáronse cun panorama desolador. Está case toda morta, o que lles supón perdas cuantiosas. Falamos de milleiros de exemplares da illa e Vilanova. Sacamos 240 kilos de navalla e ameixa morte, é dicir, nunca nos pasou tal, ni no ano 23, que foi un ano bastante grave, xa sabes que hubo moitas cofradías paralizadas debido ás intensas chuvias e a baixa salinidade que tuvemos na auga. Eu creo que este ano vai a ser bastante peor. Tamén hai efectos en terra en produtos tan nosos como os pementos de Herbón. Os produtores falan de atrasos na sementeira de ata un mes polo enchoupados que están os terreos de cultivo. Entre finales de enero e principios de febreiro temos o pemento todo posto. Este ano, pois a agua venos da baixo para arriba, neste invernadero concretamente, pois non saberemos cando vamos a plantar ainda. Novo incendio presuntamente provocado no barrio do Regueiro en Barbadás desta volta ardeu de noite unha casa deshabitada. O modus operandi é o mesmo doutras veces. Queiman un colector do lixo para distraer os bombeiros e logo prenden lume noutro lugar. Os veciños din estar fartos da situación e desamparados ante unha situación que se repite. Todo apunta a unha xente moi conflictiva, segundo eles, que vive na zona e que manteñen en vilo o resto da veciñanza. A preocupación polos desbordamentos dos ríos concentrouse nas últimas horas na comarca de Ferrolterra. Hoxe está todo máis tranquilo, pero Mariola seguen pendentes das posibles crecidas. Si aquí en Ferrolterra segue preocupando a situación de ríos como o Cádabo en Fene, pero afortunadamente a chuvia deu unha pequena tregua e a situación é hoxe moito máis tranquila. Podemos ver esta imaxe dos prados que nas últimas horas eran unha auténtica lagoa. Hoxe os ríos volveron ao seu leito. Con todo, houbo inundacións nalgunhas vivendas. Hoxe día de avaliar os danos.
Esta bodega entró por completo, la otra entró por completo también, toda la madera, todo eso sí se mojó, pero bueno, gracias a Dios no hay daños personales, como quien dice. Toca botar contas. Araceli respira tranquila despois dunhas horas complicadas en que chegou a temer pola súa casa. Bastante miedo ayer, porque ese río se desbordó por completo. Junta de vecino y solo eso, puso los sacos, bueno, de verdad, que ayudaron muchísimo, te lo juro, porque si no, todavía tuviese agua allá afuera. Como Araceli, tamén Nelson pasou unhas horas complicadas. Levanté por la mañana temprano, me había desvelado y vi que estaba entrando un poco de agua y ya fue a abrir la puerta y ver que estaba todo inundado, se había desbordado el río. Y nada, y ahí pues a trinchararme dentro de casa, a tratar que el agua no entrara, sacar agua. Coa axuda dos veciños foi levantando barreiras para evitar que a auga anegase a vivenda. Hoxe fai reconto dos danos. He perdido la vitrocerámica, he perdido el lavavajillas también y bueno, la nevera de momento aguanta, hace algún sonido un poco raro, pero esperemos que aguante. E que foron moitas horas en deixar de chover na comarca de Ferrol. Foi terrible, sí, foron prácticamente 24 horas continuas en riba da auga que levamos mes e medio soportando esa cantidade de chuvias. Con todo as obras que se están realizando para evitar os rebordamentos dos ríos Velelle e Basteiro que conflúen neste punto de Neda, evitaron que a situación se complicara. Algo se fixo, se notou aquí, sobre todo nesta presa, e arriba pues, están facendo un muro e pasou por enriba, o sea, non está acabado, pero... Bastante, y lo que hicieron las personas ayer, de abrir toda esa zanca para que el agua rodara y no se me metiera a mí, también funcionó muchísimo, de verdad. Muchísimas gracias a todos ellos, pusieron esos 2 sacos ahí, de verdad que nos fue bien. Se portaron moi bien. En Ferrolterra preocupa agora a situación dos ríos Cádabo en Fene e o Xubia en San Sadurniño, os dous en nivel laranxa. O barrio dos Praceres en Pontevedra volveu a amencer asolagado esta mañá e xa van 10 inundacións dende Nadal. Hoxe a auga e a area saen do sumidoiro se converten a Rúa do Santo en prácticamente un río, chegando ata a Estrada Bella. Os afectados explican que a zona case estivo máis tempo asolagada que limpa dende o Nadal. Levan unha decena de inundacións de varios días cada unha e urxen solucións porque así aseguran non poden seguir vivindo. Son dos afectados aquí polo tema este de inundacións que mentre a agua non vai xogar 2x3. Se inunda aquí, a agua vai para atrás polo alcantarillado desde que están esas obras feitas e inundación tras inundación no sótano, máis de 1 metro de agua. 5 veces desde a madrugada do 26 para o 27, ayer foi a quinta vez. A quinta vez, d'1 metro de agua. Estaban achegando agua eu solo ayer hasta as 4 da tarde ou 5. Aquí non ve nadie. Ese é o problema, que aquí as autoridades culpan uns a outros, pero aquí nada, solución ninguna. A imaxe bonita que deixan a forza da auga e o caudal dos ríos estes días atopámola na cascada do Ézaro, en Dumbría, unha imaxe que impresiona e que sempre é un bo plan para unha xornada de lecer. O río Xallas, que é o que forma esta fermosa cascada, é o único de Europa que desemboca no mar deste xeito nunha impresionante cascada de máis de 30 metros. Dun tempo a esta parte, os talleres de reparación de electrodomésticos non dan abasto. Están saturados de traballo, especialmente os de Pontevedra. Na cidade levan xa tempo con moitas avarías eléctricas a causa das borrascas, o que fai que a carga de traballo se multiplique e, por riba, hai falta de técnicos para facer os amaños. As continuas borrascas que padecemos desde hai semanas impactan tamén nalgo tan cotián no noso día a día como son os electrodomésticos. Os talleres que se dedican á súa reparación non dan abasto coa cantidade de avarías eléctricas que teñen que reparar, avarías nas que as condicións meteorolóxicas teñen moito que ver. Sí, sobre o 90% máis do habitual. Sobrecargas eléctricas e picos de tensión están detrás de moitas destas avarías que afectan tanto a pequenos como a grandes electrodomésticos. Nesta época pois andamos a 100, sobre todo cando hai algún tema atmosférico, algunha descarga e tal, si que a xente pois demanda máis da reparación. Se nota bastante un aumento en general, tanto en el pequeño electrodoméstico como en el grande, y se nota mucho que las cosas cada vez se estropean máis. Os servizos técnicos traballan case ao límite da súa capacidade. Hai demasiadas incidencias e falta de profesionais para facer os arranxos.
Sí, o apuro é importante, eso é urgente, todo é urgente. Claro, entonces, bueno, urgente, se empezas a tomar por urgencias todas as que se poñen, non das feito. Reparacións hainas a diario, pero nesta época céntranse máis polo que nos contan en fornos, estufas ou deshumidificadores. Son traballos que requiren de tempo e moitas veces hai que arranxar varios á vez. Nos agora mesmo estamos cun aparato e, mentres tanto, temos outros a probar. Temos que andar a 2 bandas ou 3 porque senón non hai tempo. E a xente, claro, é normal que quera o aparato para canto antes. Estos momentos, pois quizás, sobre todo cafeteras, microondas, la verdad es que en esta época tamén un montón de deshumidificadores están entrando seguido e estufas tamén entran bastante, sí. Moito traballo e falta de profesionais para atender todas as reparacións. Un momento puntual de avarías en que as borrascas teñen parte de culpa, pero que fan que os talleres estas últimas semanas sexan un ir e vir de xente coa urxencia para arranxar os aparatos estragados. Deste xeito que ven, comezaba a Garda Civil a operación na que desartellou un punto de venda de drogas no Grove. Hai un detido e un investigado, a máis da incautación de diversas cantidades de cocaína, heroína, haxís, marihuana, pastillas, armas de fogo e armas brancas como machetes. Tamén atoparon útiles como xoias ou material informático presuntamente roubados. De seguida aquí no Galicia Noticias. Absolven o camioneiro que o 9 de febreiro de 2023 protagonizou este grave accidente á altura de San Cibrao das Viñas, seno que faleceu o condutor dunha furgoneta e resultada ferido moi grave un axente da Garda Civil. A sentenza descarta a velocidade inadecuada, a falla de atención na conduta e o exceso de carga. Tamén desbota que o home estivera usando o móvil e deu negativo en alcohol e drogas. Cabe recordar que o condutor do tráiler invadira o sentido contrario. Absolto polo penal, queda agora pendente da sentenza en vía civil. E a Fiscalía pide 25 anos de cadea pro mozo de Narón de 26 anos que o 31 de marzo de 2024 matou presuntamente o seu pai no domicilio familiar en presencia da avoa. O auto sostén que o mozo asañouse co proxenitor a patadas e pisotóns na cabeza tras chegar de festa. Faleceu no hospital a causa dun fallo multiorgánico. O acusado conta con antecedentes penais por delictos contra a seguridade viaria e lesións. Imos xa con esa redada no Grove, un detido, un investigado e drogas de todo tipo e cor. Na vivenda apareceron tamén varias armas e varios obxectos que no seu día tiveran dono. No Grove falan abertamente do supermercado pola entrada e saída de xente. O que levan na man é cousa deles, din os veciños. Pero ese movimento no portal foi o que fixo saltar a lebre. Consumidor final, há moita xente que xa é drogodependiente, toxicómana, pero sí que é verdade que nestes últimos meses, por eso decidimos adiantar a fase de explotación, detectamos que iba xente tamén que era consumidor esporádica e incluso xóvenes. Golpe policial aos Roxitos, un clan, 2 irmáns que viviron sempre na vila, coñecidos polo seu amplo historial. A persoa que detivemos, que en principio que creemos que é o artífice o que gestionaba todo o tema da venta da droga, sí que ten antecedentes policiais por tráfico de drogas. Detiveron a un dos irmáns e investigan a outro home, un amigo por interese, por un negocio no que movían algo de todo. Desde cocaína, heroína, hachís, marihuana. Sí, tiñan ali na zona da cociña principalmente, na encimera, tiñan un pequeno laboratorio, por así decirlo, onde se notaba que era onde manipulaban e facían as doses con pequenos envoltorios para despois vendelas. Son xente perigosa e de feito na casa tiñan 2 machetes, un revólver e unha pistola de aire comprimido e unha guitarra vermella que non era para facer música. Suponse que chegou ali como moeda de troco. Os toxicómanos ou xente drogodependente, cando non tiña cartos, utilizaba obxetos posiblemente sustraídos a modo de pago. A guitarra coincidiu como anécdota que sí que sospeitábamos que podía ser un efecto sustraído e coincide que xa no día de onte localizamos o seu propietario. A operación coincidiu co afundimento no Grove do bateeiro que supostamente ia suministrar un narcosubmarino, pero non parece que garden relación. A Garda Civil levaba detrás dos Roxitos máis dun ano. En Vilagarcía, os veciños do barrio dos Duráns están fartos da situación que viven dende hai anos nesa zona.
Denuncian unha vez máis o ambiente conflitivo que se respira alrededor dunha casa en estado ruinoso que leva anos ocupada e onde supostamente se dedican a actividades ilícitas. Xa fixeron varias denuncias, pero todo segue igual e o ambiente, segundo eles, é cada vez máis conflitivo. Os veciños do barrio dos Duráns están moi fartos dunha situación que levan soportando desde hai máis de 8 anos. Unha vivenda en estado ruinoso que dun tempo a esta parte presenta unha deterioración cada día máis visible e que leva anos ocupada. Na zona o ambiente cada vez máis conflitivo e a casa, segundo denuncian, converteuse nun foco de venda e consumo de drogas. Xa son varias as denuncias que realizaron e mesmo hai meses a Policía Nacional chegou a deter varias persoas por un delito de tráfico de drogas, pero nada cambiou. Os veciños reclaman solucións porque aseguran que teñen un problema grave de convivencia. O número 4 da rúa Duráns é un ir e vir constante de xente. Nos pudemos comprobar de feito esta mañá cunha actividade importante a plena luz do día. Din que a solución pasa porque o propietario tome medidas, pero, mentres tanto, teñen que sufrir a diario a presenza de persoas que alteran a tranquilidade e o descanso dos veciños deste barrio. En Vigo hai polémica porque na Alameda continúan instaladas as casetas do mercado do Nadal. Un mes despois de que se apagaran as luces, esta zona segue ocupada por ferros, estruturas e mesmo por unha árbore de grandes dimensións. Os veciños piden a súa retirada inmediata e a apertura deste espazo de lecer que levan 4 meses sen poder usar. En pleno Entroido, Vigo aínda respira Nadal. Algunhas das casetas do mercado continúan no mesmo lugar, tamén a árbore da Alameda e as estruturas nas que están as luces. Más tardan en ponerlo, luego disfrutar nada y para quitarlo una eternidad. Es que están tardando mucho en recogerlo. Es que fuera solo Navidad, pero son 2 meses antes, llevamos 2 meses después y mira cómo está. Máis dun mes despois de que se apagasen as luces, aínda están retirando as. En xaneiro comezou a desmontaxe das casetas, pero pouco despois os operarios pararon e todo quedou no mesmo lugar. Material aí amontonado, residuos, restos dos festexos. Porque hai por aí basura, porque están os palos tirados e hai un fregadero tirado e logo hai restos de comida. A zona do parque continúa pechada, son 4 meses xa sen poder utilizala, hai quen salta o precinto para pasar ao outro lado. Mientras está isto aquí, non podemos pasar libremente, temos que dar toda a volta e un incordio. As fines de semana, polas tardes, ven nenos, xente maior, paseas co perro, entón non se pode usar. O espacio de lecer da cidade de Vigo, non só dos veciños de aquí, tampouco hai tantos sitios axardinados. Os veciños creen que pode ser o mal tempo que non permite que se retiren os elementos de Nadal. Se fai o día, non, me parece que isto xa tiña que estar desmontado e ahora xa eso sobra. Tarde ou temprano tendrán que hacerlo, ¿no? Supongo, pero non sei o motivo que es. Pensé que era el tiempo que no les ayudaba para retirar las cosas. Cada día que se pasan del apagón de las luces, una multa, pero de muchos miles de euros, para que así espabilen, porque si no hay dinero, si no se le quitan el dinero, ellos no tienen prisa, ellos si lo quieren dejar aquí hasta el año que viene lo dejarían. Dende o Concello de Vigo aseguran que continuarán coa retirada de todos os adornos que quedan do Nadal en canto pasen as alertas meteorolóxicas. Estamos no martes de Entroido, que podemos dicir que é o día do ano máis agardado en parte da provincia de Ourense. Manzaneda foi o epicentro da festa pola mañá, que se espallará a tarde en Xinzo ou en Verín. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. Tempo de Entroido e tamén tempo de cocido, e nun que se precie non poden faltar os grelos. E un dos máis preciados con nome propio é o grelo de Abadín. A pesar da cantidade de agua que leva caído, a campaña deste ano non vai indo mal. Están en su propio momento de recoller, comprar y luego después comer. O grelo, un ingrediente imprescindible. Dun grelo bo. E deses vos hainos na Terra Chá, con cada vez máis aceptación por parte dos consumidores. Tanto é así que moitos produtores de autoconsumo decidiron dar o paso a unha explotación máis industrial. A campaña deste ano está en marcha e a colleita preséntase irregular. Ben para algúns e non tanto para outros. As borrascas pasaron factura. Aquí mesmo non afectou moito. De boa calidade, porque eu fixenos aí o domingo e estaban riquísimos. Pero hai moitos sitios que podriron a maioría.
Rico en fibras e vitaminas e baixo en graxas e calorías, e por si fose pouco, unha verdura saborosa, máis aínda cocida con graxa que lle dea alegría. Hai que cocerlles un pouquiño de carne de cerdo, cacheira, lacón, e despois de cocer a carne, botalos os grelos nesa agua. Entonces, claro, os grelos salen buenos. Agora o conxelado permite desfrutalos case todo o ano. María Olguita danos un consello para un aspecto óptimo. Entón, a pota fervendo, que levanten fervedura, logo despois os mete en agua fría, para que enfríen rápido, non perden o color, e despois ao congelador. Eu congelo para todo o ano. Creen que o prezo da amada non fai xustiza ao traballo que hai detrás. Si tú os queres que vayan bien, tens que dedicarlles tempos. Lavalos, bien lavados, porque teñen algún bichiño, teñen algo de terra, porque choveu moito, e despois xa pa bota. Pois así limpos e empaquetados, 20 produtores porán as súas madas á venda este sábado en Espogrelo de Abadín. Imos xa co entroido, unha imaxe que non podemos perder nun día como hoxe é o entroido tradicional de Cobres en Vilaboa, as madamas e os galáns. Sabela. Día grande do entroido, entre outras localidades de Galicia, aquí en Cobres, moi importante. Moitos nos din que xa lles dá algo de pena porque é o último día, pero non por iso é menos intenso en canto a troula e tamén tradición importante. Este baile, o dos galáns e as madamas, é un baile tradicional que levan moitísimos anos facendo e dentro da tradición un aspecto moi importante é o gorro, o sombreiro que levan na cabeza. Vemos que é unha peza moi personalizada, feita a man, con moitísimo cariño, que entre algúns bailaríns e bailarinas pasa de xeración en xeración. Houbo tempos no que ese gorro pesaba máis de 10 kilos, agora xa os novos adoitan facelo con materiais menos pesados e que sexan de maior mobilidade para que o baile sexa, digamos, máis sinxelo. Aínda así, polo que nos contan, é un esforzo bastante importante moverse con todo o traxe, pero eles din, non pode ser de outro xeito, están encantados de poder seguir mantendo esta tradición do entroido en Pontevedra. O martes de entroido tamén é día de festa na Coruña, onde os choqueiros son os protagonistas, sobre todo a tarde, pero os actos comenzaron hai ben pouco cunha homenaxe a quen, Demetrio? Bueno, antes de nada, hai que ver que ven acompañados, estamos neste día importante do día grande do entroido, hai que dicilo aquí na Coruña, a homenaxe pois ás Toliñas, que son Bego e Isa, que son dúas choqueiras as que hoxe tamén lle puxeron esa placa conmemorativa no que xa se conoce como o paseo das choqueiras. Todo preparado, moito ambiente agora mesmo por algunha destas rúas, preparándose, como dicíamos, para a tarde, que a partir das 5 terá lugar ese desfile. É un espírito, é unha forma de estar e de sentir a cidade da Coruña, este entroido que así lle chaman das choqueiras. E un exemplo, témolos con vos, moi guapas. O día de hoxe quizáis é o máis agardado do ano en moitos puntos da provincia de Ourense, por exemplo, en Manzaneda. Laura. Sí, hoxe é martes de entroido e o día grande da festa aquí en Manzaneda. É a ronda de folións da vila, os que marcan o ritmo para que as máscaras, as personaxes protagonistas do entroido amosen a veciños e visitantes os seus traxes e puchos cheos de cores, sobre todo a súa danza hipnótica. O de Manzaneda é un dos entroidos máis tradicionais e todo un sinal de identidade para a súa veciñanza. E o domingo foi o día grande na parroquia de San Martiño. Mira só a afluencia que case quedaron sen viño. E vexo que van chegando. Antes de entraren na vila, os folións piden permiso para desfilar. Permiso xa o tedes, non tedes máis que empezar. A ronda de folións de Manzaneda acoden os daqui e os da contorna, bombos, tambores, chocas. É imposible non entrar no día grande desde entroido de sempre, que non houbo que recuperar porque sempre se fixo así. É o noso, o que nos gusta aquí de toda a vida, estamos encantados, vindo a axudar aquí a tocar o bombo un pouco. A
acoden sen falta os de máis idade e os de menos. As máscaras son as protagonistas, unha figura colorida con puchos que poden chegar a medir 1 metro. En especial o que ten a máscara de Manzaneda é o baile que ten, non? É o feito de xirar sobre o seu eixe. É algo especial e único. É algo que hai que vivilo para sentirlo. No levo bailando xa 2 anos, ainda que baila de pequena, pero creo que ela leva bailando xa desde ben pequena. E, bueno, para nós é un orgullo representar o noso pueblo. Aínda máis, hai quen di que este é o mellor día do ano. Nos emociona, se nos pon a piel de pita, vamos, non máis velos. A Manzaneda acoden tamén dos concellos lindeiros e apareceron desta volta, por exemplo, os boteiros de Vilariño de Conso. Ourense non para no martes de Entroido. En Verín sairán a tarde os cigarróns, os galos na mezquita, os poliateiros por Lobios. A veciñanza, cos seus disfraces, andará polas rúas de Barbadás, Carballeda Davia, Maceda. En Laza será o testamento do burro e no longo Entroido de Xinzo será a última ocasión en que se poidan ver as pantallas no seu máximo esplendor. O exceso de auga doce suma novas vítimas pro sector marisqueiro. As navallas da Ría da Arousa, os mergulladores falan dunha catástrofe peor ca do 2023, con milleiros de navallas mortas nos fondos da illa de Vilanova. Catástrofe, hecatombe, desastre. Os mergulladores da illa da Arousa quedan sen palabras para describir o que están atopando nos fondos da ría. Un cemiterio de navallas mortas por culpa da baixa salinidade da auga. Pois sí, ayer confirmamos a hecatombe sacamos 240 kilos de navalla e ameixa morte, é dicir, nunca nos pasou tal, ni no ano 23, que foi un ano bastante grave, xa sabes que hubo moitas cofradías paralizadas debido ás intensas chuvias e a baixa salinidade que tuvemos na auga. Eu creo que este ano vai a ser bastante peor. Moi preto, no porto de Vilanova, os mergulladores nos convidan a probar a auga para que nos fagamos a idea do doce que está, tanto na superficie como no fondo. Nos baixamos abaixo, quitábamos o tubo, probábamos e efectivamente estaba agua dulce a 4 metros de altura. É dicir, xa non sabíamos que isto iba a pasar. Culpan os temporais da baixa salinidade, pero aquí tamén hai quen sospeita da apertura de encoros. Ás 8:20 algo da mañán daba 20, ás 10 casi e media daba 0,067. O sea, agua dulce 1, daba menos de 1. Hombre, que desconfiamos que en 2 horas que baixa a salinidade tanto. Hai xente que xa desconfía que lle abriron tamén aos encoros. O vento que sopra tampouco axuda nesta zona a retirar a auga doce dos bancos, que non só está a matar a navalla, senón tamén as anémonas, os poliquetos e as algas, os chamados recursos específicos dos que viven os submarinistas. Está todo morto, navalla, que longueirón, non hai algas, o sea, agora este ano que xa non é solo marisqueo, este ano é moito peor que o 23. E agora mesmo o noso sector está prácticamente ao punto crítico, casi se vou dicir. Somos 9 buzos que con distintas artes e ahora mesmo xa hai 4 buzos que xa buscaron alternativas en terra, cando éramos un recurso que mantías un ano. Malia que o tempo cambie, din, a recuperación do recurso pode levar anos despois dun golpe así. A espera de que o sector se reúna para avaliar os danos, agardan que as poucas navallas que quedan sobrevivan ao que resta de inverno. Así se atopan os invernadoiros nos que os produtores de herbón sementan cada ano o pemento, valeiros por mor da humidade na terra. Estas condicións imposibilitan a plantación da variedade, un labor para o que os atrasos son xa de ata un mes dependendo da explotación. Entre finales de enero e principios de febreiro temos o pemento todo posto. Este ano, pois a agua venos da baixo para arriba, neste invernadero concretamente, pois non saberemos cando vamos a plantar aínda. Nós empezamos a primeiros de febreiro. Mais ou menos aí sobre o 5 ou 8 de febreiro empezábamos a plantar. E que pasa? Que este ano... Este ano estamos parados porque ben vedes como están os invernaderos, encharcados. Ante estas circunstancias, os produtores resígnanse a agardar, pois tratar de sementar nestas condicións afecta o crecemento do pemento e facilita o seu apodrecemento. Unha planta que afecta moito a humidade. Queda aí parado, está aí e non dá arrancado. Entón, se o puño aí e agora me queda aí petratado, non me dá arrancado, entón prefiro esperar. Se está moi húmeda,
pudre o tronco, pudre a raíz e o tronco do pemento. Ao ter moita humedade non resiste. Entonces temos que esperar a que aire a terra e que aire o tempo tamén. Pero a cuestión é, ata cando se prolongará a pausa na produción? En función do estado de cada terreo, algúns poderían sementarse tan pronto como a vindeira semana, mentres que os máis afectados poderían tardar máis de 20 días. Atrasos que se verán reflectidos nos tempos ata que os primeiros pementos estean á venda. Ten que vir bo tempo. Entonces, terémolos máis 15 días, 3 semanas máis tarde. E despois depende tamén como veña o tempo na floración. Se ven humedade como temos agora, cando empezan a ter flores, esa flor cae. En vez de verlos a finales de abril, este ano haberá a mediados de maio ou a finales de maio. Que te vuelvo a decir, que para a semana cambia, hai un tempo ben, un tempo tal, o pemento los recupera. Con todo, a realidade é que a maioría dos produtores aínda nin fixeron os sementeiros que posteriormente transplantarán a pesar de leválos preparando dende finais do ano pasado. É por iso que o avance da campaña dependerá da evolución das condicións meteorolóxicas de aquí ao verán. A instalación dunha antena de telefonía mantén en pé de guerra os veciños de Arins, en Santiago. Unhas obras que se iniciaron a finais do mes de xaneiro e que están a piques de rematar. Quéixanse pola proximidade das vivendas, pero tamén pola falta de información da que dispoñen. Desde hai días os veciños de Arins loitan contra a instalación dunha antena de telefonía. Din que a empresa levaba tempo negociando a súa localización na zona, pero que en ningún momento foron informados do inicio das obras. Ora descubrimos que desde o ano 22 a empresa viña tentando a propietarios da zona para que permitisen a instalación. O sea que isto ao final é unha negociación entre un particular e a empresa. O particular autoriza a instalación da antena e os demais a tragala. O sea, feitos consumados e a tragala. E non estamos dispostos. Aí está. As obras comezaron hai 2 semanas. Para poder facelas tan só se precisa dunha comunicación previa ao Concello, que neste caso se realizaba no mes de novembro, sen que os veciños tiveran coñecemento desta circunstancia. Según nos din, dache autorización para facer a obra. A posteriori, vixílase que cumpla a legalidade. Isto é non ten pés nin cabeza para unha instalación deste tipo. Un cambio na normativa en canto a distancias para este tipo de instalacións permite a súa radicación neste punto. A ordenanza para a instalación de antenas antiga, antes destas reformas legais que obrigaron ao Concello a desistir de algunhas normas, era moito máis garantista. Por exemplo, en esta ordenanza non se podería montar a antena, teria que ser en terreos que non sexan de especial protección agrícola, como é este caso. A localización desta antena afecta directamente a 4 vivendas e varios propietarios de parcelas, polo que solicitaron un informe da obra ao Concello de Santiago, que tamén ten aberto un procedemento de verificación. Ese informe debería ser previo ás obras. Ese informe elabórase a instancias dunha denuncia urbanística que fixemos nós. Entonces agora, pues claro, internamente ten os seus requisitos de haber que non encargarlle a unha persoa, esa persona que se poña, que consulta a documentación, porque ao mellor é unha persoa que non tiña nada que ver con ese expediente, ten que informarse previamente. En vista do avance das obras, agora o que pretenden é ter acceso ao expediente completo para valorar as actuacións e solicitar asesoramento xurídico. Veciños do centro de Lugo están fartos dos danos no pavimento da recén estreada peonalización. Soportaron os 3 anos que duraron as obras e cando xa pensaban que remataran, o pavimento volve levantarse. Exixenlle ao Concello solucións porque pensan que o tipo de pavimento que se escolleu non é o axeitado. Así está o pavimento do centro histórico de Lugo tan só uns meses despois de rematar as obras de peonalización. Rompe o paso dos vehículos e supón un perigo para os viandantes. Bueno, yo tengo una niña y cuando paso con el coche a veces se desestabiliza un poco, porque hay algunos baches que sí son un poco profundos. É peligroso porque se cae a xente. Está moi peligroso, que hai maiores que podrían hacerse mucho daño. Que tan ben arreglado non estaba, senón non volvería a pasar. Sí, claro, e moi peligroso además, e con lo que llueve. Hai lousas levantadas en prácticamente todas as rúas e prazas que foron renovadas. Penso que este pavimento non aguanta a presión que fan os coches ao pasar. Entón, pois, se cortaran o tráfico e a xente cae. Hai moita xente que cae habitualmente que tropeza. Que nós temos aquí un despacho justo aí de abogados e venos moita xente por eso.
Nalgunhas rúas xa foron reparadas e noutras, como a esta, xunto á porta de San Fernando, optouse por colocar unhas planchas que empeoran a situación. A súa reparación comezará o mércores e mentres duren as obras, pecharase o tráfico este acceso. Os veciños non durmen ao paso dos vehículos polas planchas, fan moito ruido e estamos desesperados porque nos parece que estamos comenzando como hai 3 anos outra vez coas molestias das obras. Desde a Asociación de Veciños din que xa advertiran da fragilidade deste tipo de pavimento e exixenlle ao Concello unha solución urxente. En breve, o centro será zona de baixas emisións. Que é unha zona peonil, pero os vehículos teñen que pasar, hai residentes, hai 3 aparcadoiros, hai colexios, sanatorios, ten que pasar tráfico. Creemos que non é axeitado e iso é o que nos preocupa que sexa unha hipoteca para a cidade de estar sempre tendo que reparar. Máis de 10 millóns de euros se destinaron ao proxecto Corazón Verde para humanizar o centro histórico da cidade. Ata aquí o noso tempo por hoxe, deixámolos xa co telexornal de Marta Darriba. Grazas pola compañía e que gocen do que queda de martes de Entroido.